O alcalde de Vilanova e o seu equipo saíron a defender as contas municipais tras as acusacións da oposición de estar arruinando o concello. Gonzalo Durán explicou que o máximo que chegou a deber o municipio foron case 10 millóns de euros no 2016, e non 20 como chegou a denunciar a oposición. La deuda financiera en el año 16, fue el año que estuvo más alta, estuvo en 7.080.000 euros. Nada de 15 ni de 20 millones. A día de hoy, o sea, acabó el 2021 en 5.600.000 y a día de hoy, con unos pagos que se hicieron, está en 5 millones de euros y antes de final de año, si sigue así, estará en 4. O concello vén reducindo a débeda ata case a metade e Durán cualifica a situación como excelente. La salud financiera del Ayuntamiento de Vilanova de Arousa, y eso es confianza para la gente que quiere invertir aquí, que quiera comprar aquí una casa. La salud financiera es excelente porque pasa en todas las empresas y en todas las casas. Si cada año, y es de forma continua, hay unas gráficas, si cada año va a menos, es que las cosas van bien. Y va a menos en una cifra importante. Outro dato no que se basea Durán para defender a situación é no tempo que o concello tarda en pagar aos acredores. Su punto máximo fue 2018 porque había, ya lo habíamos dicho siempre, había un pleito con una empresa que era Celta Pris, que hemos ganado y que se ha acabado, llegó a 384 días. Bien, en el segundo trimestre del 2022, el tiempo de pago a proveedores de este concello está en 71 días con 83. O alcalde vilanovés tamén advertiu que o seu concello xa non é o que máis debe á Mancomunidade. Co último pago pendente de 40.000 euros, a súa débeda é de 69.000. Nosotros lo tendremos listo y lo pagaremos pronto, con lo cual, tan pronto paguemos del 69.000, 40.000, y lo otro es dudoso, se está estudiando, si no ya estaría pagado, pero estamos prácticamente con la mancomunidad en un mes o dos a deuda cero. A pesar de que a débeda aínda é alta, dende o concello agardan seguir coa progresión e chegar á situación cero en 3 ou 4 anos. Gonzalo Durán tamén criticou a oposición por mentir, asegurando que coñecen a situación do concello.